Comezamos a presentación do libro hoxe. Ante todo, gracias por acudir a esta convocatoria, gracias por vir a acompañarnos na presentación deste libro. Benvidas e benvidos para falarmos dun tema tan crucial como é a sexualidade humana no noso tempo. O libro que nos reúne hoxe, Las trampas de la pornografía, la sexualidade que deseamos, de Amada Traba, Estila Retamozo e Chis Oliveira, non é un simple ensaio, senón un chamamento necesario a unha ferramenta de análise para comprender unha das realidades máis invasivas e ao mesmo tempo máis silenciadas da nosa cultura. Vivimos nunha paradoxa, nunha era de aparente liberdade e hipervisibilidade. A nosa comprensión da intimidade, do prazer e das relacións parece estar máis condicionada e empobrecida que nunca. A razón ten un nome, a pornificación generalizada da sociedade. Unha corrente que, amparada pola inmediatez digital, reduciu a complexidade e a beleza da conexión humana a estereotipos preformativos, convencionalismos obxectivizadores e, con frecuencia, violentos e misóxinos. Esta pornificación non é un fenómeno illado, é o síntoma máis agudo dunha doenza de fondo, a desigualdade de xénero. Alimenta e reproduce os mesmos roles desiguais que dicimos querer superar. A muller como obxecto disponible, o home como depredador insaciable, o prazer como espectáculo e o consentimento como un detalle secundario. Normaliza dinámicas tóxicas, confunde dominación con desexo, e está a crear unha xeración inteira que aprende sobre sexo nunha escola de desequilibrio e descontextualización afectiva. 9 de cada 10 nenos e nenas ven porno antes dos 12 anos. É precisamente aquí, fronte a este desafío, onde a educación afectivo-sexual emerxe non como unha opción, senón como a ferramenta de resistencia e construcción máis poderosa que temos. Non falamos dunha mera listaxe de métodos ou partes do corpo, falamos dunha educación integral que poña no centro a dignidade das persoas, a autonomía sobre o propio corpo e o respeto polo do outro, que desmonte os mitos da pornografía mainstream, mostrando a diferenza abismal entre a ficción preformativa e a sexualidade real, diversa, comunicativa e centrada no benestar común, que fomente a intelixencia emocional para navegar os desexos, os afectos, os límites e os consentimentos dunha forma clara e entusiasta, e que combata os estereotipos de xénero na súa raíz, promovendo modelos de relación baseados na igualdade, no cuidado e no prazer compartido. Vamos a pasar unha pequena curtametraxe. Igual nos levantamos. No que se ve. Regarde un film. Ah, c'est bien. T'as envie de vomir? Vomir. On est qu'à petit. Ça va, je rigole. Je cache la vie. Si internet nos deixa. J'ai déjà vu ce film. Quoi? Non, Quoi? pas envie. Non, mets ton film. Tu m'écrases. Mais t'es chiant, j'ai pas envie, je te dis. Qu'est-ce qui se passe? Mais oublie que c'est ça? C'est juste que, je sais pas, je sors de la douche, je suis fatiguée, j'ai pas forcément envie de...
esta curtametraxe de Víctor Hatchi de 2017. O libro que presentamos hoxe, Las trampas de la pornografía, aborda con coraxe e rigor esta necesidade. Ofrécenos unha análise lúcida sobre a trampa que supón confundir a pornografía coa educación sexual. E, o máis importante, invítanos a recuperar a nosa imaginación colectiva para preguntarnos que sexualidade desexamos realmente, como construímos relacións íntimas que sexan fonte de felicidade, respecto e liberdade, e non de frustración e de dominación. A súa lectura é, por tanto, un acto de lucidez e de rebelión, un paso indispensable para pais, nais, educadores, xente nova e calquera persoa comprometida con construir unha sociedade máis xusta, tamén e especialmente no terreo da intimidade. Para presentar as autoras do libro de hoxe, temos con nós a Purificación Leal. Purificación Leal é enfermeira, é veciña nosa do Valmiñor, traballa no centro de saúde da Xunqueira, é psicóloga, desenvolveu tarefas de mediación en violencia de xénero no 112, e foi presidenta ata o venres pasado, creo que dixeches, da asociación Sogasex, despois de 30 anos de estar na súa directiva facendo labores de difusión de educación sexual. Así que, sen máis, vou dixer pola para que presente a autora, insisto nos agradecementos a que asistades hoxe aquí, e recordade que se despois queredes facervos con un exemplar do libro, pois tedes ali a oportunidade de levarlo para casa e disfrutar da súa lectura, que a verdade é moi recomendable. Así que, Puri, sin máis, deixo-te comer. Moitas gracias. Hola. Bueno, gracias, Juan, bello coñecido. Boas tardes a todas, todos. Para mí é un placer estar hoxe aquí en un agasallo de Nadal inesperado, compartir esta mesa, este espacio con estas tres extraordinarias mulleres, Pris, Amadán, Chis, que supoño que moitas persoas de vos pois xa as coñecedes, non? Por seu vasto currículo e percorrido, non? Sobre os temas de la educación. Son tres voces feministas que proceden das ciencias sociais, como decía, da coeducación, e que van a chegarnos a pornografía e a educación sexual desde unha mirada ampla, crítica e transformadora, que podemos atopar no libro, que recomendo que o compredes, porque está moi ben, e creo que está aí afuera, Las trampas de la pornografía, que son autoras. Benvidas ao Valmiñor. Bueno, pues paso a facer un breve, non sei se breve, porque é difícil facer un resumen breve dos currículos destas mulleres. Mercedes Oliveira Malvar, Chis, coñecida por Chis, é catedrática de filosofía. Exerceu a docencia en institutos de Ferrol, Nigrán, Cangas e Vigo. Precedeu aquí a Juan no Instituto de Valmiñor. No ano 97 doutorase batese a educación afectivo-sexual na adolescencia. Foi profesora en diferentes másteres de xénero, presidenta da ONG Federación de Planificación Familiar de España, impulsora do Comando Igualdade e unha das fundadoras de Enerxo e Nexos da didáctica da filosofía. Perdón, pola pausa indebida. Chis é referente na educación con perspectiva de xénero e foi galardonada con varios premios, moitos, pero bueno, así. Premio Educación e Sociedade, Premio Irene, Viguesa Distinguida, Madre de la Coeducación Clavico, Mulleres en Acción e Premio Ernestina Otero. Que barbaridade. Entre os máis de 30 libros destacan Comando Igualdade, La Revolución Feminista nas Aulas, Comando Igualdade, que xunto a Priscila Ferretamozo, que está na outra esquina, estos dous, digamos, que foron coautoras. Amarte, Besar el amor en el siglo XXI e Ámame foron coautoras con Amada e Amada coautoras.
E logo algúns a destacar son a educación sentimental, unha propuesta para adolescentes, eros, materiais para pensar o amor, Estás pola solución, proposta de recursos didácticos para abordaxe da violencia de xénero no ámbito sanitario, feminismos e sociedade laica xunto a Amanda Traba tamén, datas e datos para lembrar en pé de igualdade e non esquecer o resto do ano. Por outro lado, temos a Amada Traba Díaz, licenciada en Socioloxía pola Universidade Complutense de Madrid e profesora da Universidade de Vigo en Socioloxía de Educación desde o ano 1996. Ao longo dos últimos 20 anos participou en numerosas actividades de formación, investigación, asesoramento, elaboración de recursos para a formación en materia de xénero. Relatora en congresos, jornadas, cursos de diversa índole realizados por universidades e outras institucións públicas. Docente nos másters e posgrados de xénero da Universidade de Vigo e a Coruña, así como investigadora dos proxectos da Cátedra Feminista da Universidade de Vigo. Redactora de diversos informes diagnósticos para a elaboración de plans de igualdade. Elaborou o informe diagnóstico proposto do primeiro plan de igualdade da Universidade de Vigo. Amada e Chis atópanse no 2002 para a realización do segundo plan de igualdade do Concello de Vigo e a partir de aí comeza unha amistade e traballos de colaboración en distintos máster en a elaboración dos libros que xa mencionei. Por outra banda, temos a Priscila Retamozo Ramos. Ben, a miña nai está orgullosa de dicir Ramos. En que poños que os tres apellidos, os dos apellidos, Son de Argentina precisamente por eso. En Argentina se pon solamente o masculino. Bueno, aquí hai unha tendencia tamén a cortalos, pero eu Moi ben feito. sempre poño os tres, ainda que teñades que escoitar un poquinho máis este discurso. Bueno, é politóloga, formadora e consultora experta en igualdade de xénero. Ten unha recoñecida e consolidada trayectoria nesta materia que comezou en ONU Mulleres Ecuador. Dende fai anos traballa en aulas, entidades coa comunidade educativa. Encárgase do deseño, docencia e avaliación de proxectos dende a súa consultora Prisma, para empresas, organismos e para entidades públicas, etc. Coordinadora do proxecto coeducativo Comando Igualdade, nestes momentos, e coautora xunto a Chis Oliveira dos dous libros que xa mencionamos e sobre esta experiencia Comando Igualdade e a revolución feminista nas aulas. En 2022 recibiu o premio Emilia Pardo Bazán no País das Rías pola súa trayectoria na coeducación. Co-creadora e presentadora do vídeo podcast Histéricas Históricas, tamén galardonada como programa revelación polos premios Youtubeiras. Podedes ainda velo en YouTube, pondo Histéricas Históricas, non? Sí, señor. Chis e Priscila foron profesoras e alumna e hoxe en día comparten proxectos relacionados con a igualdade de xénero e sexualidade. Bueno, con estas figuras recoñecidas da coeducación, este libro creo que vai ser unha poderosa ferramenta de consulta, pensamento e debate, como di no prólogo Ana Miguel, que si o creo. Que esperamos poder esbozar hoxe, no? Aquí algúns dos temas a tratar, que van desde achegar datos da pornificación da sociedade e a cultura, reflexionar como a mirada hipersexualizada e crucificadora das mulleres permea a nosa sociedade e como xunto o poder que exerce hoxe o crecente negocio da pornografía e da prostitución está a afectar sobre todo as persoas novas. Ou tamén chegando a fenómenos de comercialización das relacións sexuais e íntimas como aplicacións tipo OnlyFans. E por outra banda, a expansión de fenómenos como a machosfera e como se combate ou se podría combatir, dar propostas desde a casa e sobre todo desde a aula. Por outra banda, tamén queremos que esta presentación de libros sea un espacio, digamos, de reflexión colectiva para cuestionarnos nuestras propias construcións da sexualidade, do desexo sexual, de como nos lemos e como nos leen. Que imaginarios responden á mirada ou ao guión do outro, que deconstruímos, que conservamos, de que nos gusta desprendernos ou como nos apropiamos con conciencia plena da nosa sexualidade e noso desexo. Como recolla sinopsis das librerías,
eu estou totalmente de acordo con este texto. Este libro é unha invitación urxente e necesaria a repensar a educación sexual que ofrecemos ou evitamos ofrecer, que é imposible, as nenas, nenos e adolescentes, cando a pornografía, na maioría, parece impoñerse como a principal escola informal que ensina nunha sexualidade xerárquica e desigual entre homes e mulleres, que obxectualiza os corpos e erotiza a dominación e violencia. Non se trata só de denunciar os efectos da pornografía, senón de ofrecer ferramentas para concebir a sexualidade como un territorio de liberdade, consentimento e bo trato. Desde unha mirada feminista, crítica e inclusiva, as súas autoras indagan nas claves dunha cultura alternativa do desexo, do corpo e do prazer. Esta obra interpela familias, profesorado e a sociedade no seu conxunto para cuestionar o aprendido e revisar os imaginarios e os vínculos entre sexualidade, igualdade e xusticia social. Para iso, digamos que xa temos o exemplo deste pequeno corto, donde vemos como falaremos ao longo do texto, a falta de consentimento, ou ese consentimento viciado por agradar e complacer ao outro, que en tan breves tempo, en 3 minutos, creo que foron, pois é moi explícito. Non sei se estuvo moi longo a presentación vosa, quedeme corta, eso está claro, no currículo, pero bueno, eu me tocaba, entonces quixera, pois, non sei se empezar por preguntas ou que vos empezades por falar un pouco xa de que considerades. Arrancamos, sí. Porque se non, me lío, sí, vale. Non, é que como non prende a luz vermella. Bueno, nada, antes de nada, mil grazas, mil grazas a Ollén, a Puri, a Juan, e para min é un placer estar aquí coas miñas compañeiras de tantas batallas e unha máis aquí no Valdiñor, con todos e todas vos, moi agradecidas de que nestas datas na que temos tanto que facer tivérades a disposición de vir ata aquí e poder escoitarnos e poder poñer en común, porque tamén nos gustaría moito que se tedes interés ou curiosidade ou algunha outra idea que poda completar o que aquí estamos falando, estaríamos encantadas de escoitarvos, vale? Entón, nada, podemos plantexarnos isto como un relatorio ou como as preguntas que aquí os presentadores que temos na mesa que nos queiran tamén ir facendo, non? Decirvos de entrada que este libro é un libro, nós pensábamos facer unha cousa moitísimo máis breve, porque xa levábamos tempo traballando tanto con alumnado como con familias e con profesorado sobre este tema e queríamos facer algo máis lixeiro, máis rápido, pero cando nos metimos nos dimos conta de que como non ibas falar disto, como non ibas falar disto outro, entón os temas se foron concatenando e están todos entrelazados, un nos leva ao outro. E tamén decirvos que se vos interesa o tema e queredes afondar, que non fai falta, porque o libro son 300 e pico páxinas e pois hai temas que vos poden interesar máis que a outros dentro do... o sea, todo ten que ver, non? Pero que tamén nun momento dado podedes saltar, podedes ir aos temas que máis vos interesen e, sobre todo, nos gustaría que lerades o capítulo 10 porque é a cara amable, non? A cara máis positiva do que da nosa proposta, non? Porque digamos que o que facemos é unha revisión do estado da cuestión con todas as investigacións que fomos manexando. Hai xente facendo investigacións moi poderosas sobre este tema, nos contemplamos, as citamos e as consideramos tamén para quen queira afondar telo a man,
e logo tamén facemos unha proposta de, unha vez desbotado todo o que temos, que é bastante heavy, nos encantaría pois poder falar en positivo e poder decir o que nos gusta, a sexualidade que nos gusta, que non somos unhas monxas, nin unhas, verdad? Este rollo, porque moitas veces cuestionar a pornografía te coloca nun lugar casi de mojigata, non? Entón, pois non, todo o contrario, nos encanta todo o que nos dea prazer, pero, a ser posible, sen dor e sen agobios e sen sufrimentos, non? Este sería así un preámbulo do que agora imos ir comentando. Bueno, pois, boa tarde. Así un poquinho por completar esta pequena introducción, a mí gustaríame remarcar que o libro creo que non é de lectura doada, non porque este mal escrito, senón porque o libro é duro. O sea, o asunto é duro para as persoas da nosa xeración, que somos a maioría aquí, xa peguiteamos canas hai tempo. Hai alguna persoa máis nova, par, tres, tal vez. Pero incluso o meu fillo, que ten 41 anos, díxome que había aspectos do libro, cando lee o capítulo da machacera, o infancia e toda esta parte, que ele descoñecía absolutamente. É dicir, non é tampouco unha información que a xente manexe, moitísimo menos, cando temos esta idade, que estamos completamente fora de como se manexan as cosas nas redes actualmente. Pero claro, isto é o que un pouco a xente lle pode pillar como dicindo que a pornografía era isto, porque mellor, non sei, pasada certa idade a xente non ve, non se mete a ver porno, non sei. Desde logo hai xente abondo que ve porno, porque as cifras son estratosféricas, non? O sea, e además é moi transversal. É verdad que consume menos porno as mulleres, pero sen mirar, son un fenómeno absolutamente transversal en términos de clase, raza, idade, etc. E o certo é que a pornografía de antes das redes sociais, antes do fenómeno internet, era unha cousa completamente diferente. De aí que tal vez mantese nunha posición que boa parte do feminismo mantivo durante décadas, digamos, confrontando esa pornografía, porque con todo o discurso que había nesa pornografía tradicional, que seguramente nós vemos cando éramos máis novos, aquela que se veía nos cines, aquela que estaba nas revistas, aquela que non circulaba como ahora, era un tipo de pornografía que hoxe se catalogaría como pornografía branda, vale? Digamos que había certo diálogo, a xente se decía hola, por lo menos. Ahora non, ahora isto non existe, non? Entón, claro, hoxe en día temos un fenómeno de pornografía moi descarnado, donde prácticamente a componente violenta é a única que existe, sin ningún tipo de adorno. E incluso, o sea, se chega a utilizar, como efectivamente Leticia Dolera fai ver na serie esta Pubertad, que vos la recomendo, porque cando eu relí o libro antes da primeira presentación en Vigo, fui marcando nos ladillos Pubertad, o sea, ela ten un discurso na serie que é coincidente con noso. Nós, cando escribimos o libro, obviamente a serie non nos estreara, pero é un discurso que pon o acento precisamente nunha das nosas, da tese, dunha das teses que se traballa no libro, que a pornografía é un elemento máis, seguramente o peor, pero que non é o único. Que o algoritmo funciona de tal maneira que unha criatura noviña está xogando videoxogos e vai topar pornografía sin querer, a unha idade moi temperada, moi temperada. E se non hai ningún tipo de supervisión, pois evidentemente a vai topar. Se non a topa ela, topará algún colega no cole e entonces tamén te fará chegar, que é o que se ve tamén nesta serie. E o que iba, que pornografía comentan nesta serie? Pois a pornografía onde se folla a discapacitadas, personas que lle faltan as pernas ou os brazos. Se hai unha guerra, como ahora recente a de Gaza ou Ucrania,
é pornografía onde o que se publicita é fóllate ucranianas ou gazatís. O sea, se lle dá unha volta moi intensa a violencia, se fai vulnerabilidade das persoas vulnerables. Entón, isto está chegando a xente moi nova, nun momento da súa vida onde o seu córtex prefrontal non está formado e onde que estamos facendo? O sea, isto foi moito máis rápido do que se podía supoñer. Por outro lado, tamén engancha nunha corriente que viña desde os anos finais dos 60, 70, de que todo que tiña que ver con sexo estaba ben. Fomos hipersexualizando todo, porque hai muitísima publicidade, que tamén outro dos elementos que trazamos cando decimos, non sei que isto está vinculado a moitas cousas, pois unhas cousas que está máis extendida, que nos chega absolutamente a todas as persoas, é a publicidade. A publicidade está tremendamente pornificada, hasta o punto de que grandes firmas de luxo teñen empregado criaturiñas pequenas, nenas de 8 anos, vestidas como mulleres prostituídas, con lencería e elementos performativos de esto, pero ao mesmo tempo deixan debaixo a camisetiña de algodón. O sea, a mensaxe cara a pedofilia, a naturalización ou legitimación da pedofilia, tamén está aí. Todas estas cousas tratámonas no libro, e non é doado de ler. O sea, hai xente que me mandou a mensaxe de que non é un libro grato, porque como te dá un bofetón de realidade sobre o que está pasando e como estamos como sociedade abandonando a esa xente nova que está hoxe en proceso educativo, a estamos deixando a deriva. E aquí ninguén toma cartas. O Estado non está, ni parece que se lle poida esperar moito. En outros países sí, levanse décadas facendo educación sexual, ainda que non sexa mellor todo feminista que nos podería gustar, no sentido que é ser feminista. Pois ser feminista é promover unha sexualidade en igualdade, onde se traballa o tema do desexo das mulleres e do prazer femenino, onde non se manda unha mensaxe sobre a primacía do prazer masculino, que é o que acabamos de ver aquí, non? Onde se lle diga ás mulleres que teñen dereito ao seu prazer e que isto non é soportable. E onde ao mesmo tempo se lles elimina a culpabilidade, porque cal foi o elemento básico no que se traza a educación das mulleres, a que sabémoslo moi ben polo caso Alcácer. A muller se lle di que ten a culpa se lle pasa algo, que ele é a responsable. Non se cuestiona a raíz da existencia da violencia sexual. Se dá por sentado que iso vai suceder. A propia Xunta de Galicia fixo hai 2 anos unha campaña onde se lle decía ás mulleres novas, porque eran mulleres novas que aparecen nos cartéis, claro, te vistes coas mallas de correr, sales a correr, non debería pasar, pero pasa. Pero que é isto? O sea, cando digo Estado non está ni se lle espera, porque a mí puxose a cabeza a dar voltas, non? O sea, non existe ni siquiera a intención de formar docentes a través dos másters, a través da formación inicial, do magisterios, non existe. Que se tome conciencia da importancia que ten a sexualidade na vida das persoas e como unha boa educación sexual non só permitiría que as persoas tuveran unha sexualidade máis gozosa e máis xusta, que parece que xusticia e sexualidade non teñen nada que ver, pero sí, senón que permitiría estar traballando as violencias, todas elas, non só as que nos afectan, digamos, polo xénero que xa son abundantes, senón toda a violencia, entendemos xeral, porque a violencia está moi enraizada na masculinidade. E non se está facendo. Entonces, tamén o libro un reclamo a que se faga, porque a xente que se chegue a esta temática tamén tome conciencia como cidadá e tamén se reivindique isto, non? E non digamos, pois, si quen o lee está, pois, neste momento, unha profesión docente, non? Donde isto é importante, xa non digo nada máis de momento. Bueno, pues pouco máis que dicir. Ademais que eu creo que o máis interesante tamén para nós destas presentacións está sendo pois as conversas e un pouco as reflexións que podemos facer conjuntamente, pois por exemplo, pois pensando neste vídeo, non, con que iniciamos o relatorio. Eu me pregunto, en primeiro lugar, se ves violencia nese vídeo, e a segunda pregunta, se crees
que a rapazada vería ou non vería violencia nese vídeo. E que está pasando entre esas dúas percepcións? Ou se crees que a sociedade no seu conxunto vería aí violencia ou non vería violencia? Entón creo que un pouco no libro non é que teñamos as solucións máxicas, pero sí que intentamos trazar camiños esperanzadores, porque creo que se pensáramos que non hai saída a isto, desta idea que nos vende o imaginario pornográfico, que en ese sentido quero recuperar unha cita de Amada, porque la di moito cando presentamos o libro, di, bueno, a ver, a pornografía, en realidad este libro non vai de pornografía, este é el clickbait. E a mí me encanta, porque efectivamente o propio título, non, Las trampas de la pornografía, pois é unha trampa, en realidade non nos interesaba falar da pornografía, porque a pornografía non deixa de ser a punta do iceberg de toda unha problemática que hai detrás, que lle podemos chamar imaginario pornográfico, pero que lle podemos chamar unha sexualidade coitocentrista, reproductivista, que invisibiliza o placer feminino, que invisibiliza, evidentemente, outras orientacións sexuais, que invisibiliza as emocións, que invisibiliza unha sexualidade que non está pensada en termos de rendemento ou en termos de masculinidade. Me refiro a masculinidade porque moitos rapaces, e se pode ver no libro, especialmente nos últimos capítulos, onde lle damos voz a rapazada, e os rapaces teñen moitos medos, pues, por exemplo, a non facer unha boa execución, porque para eles a sexualidade está máis relacionada case como un rendemento deportivo que con disfrutar do momento, que con preguntarse que lle dá prazer ou que lle dá prazer a outra persoa, con conectarse con todo iso, con comunicarse. Entón, a nós nos preocupa todo o que se están perdendo e todo o que poden, polo tanto, gañar. E ese é o obxectivo, e creo que é algo que as tres tiñamos todo o rato en mente cada vez que escribíamos, ser o máis profundas posible, en misturar moito a teoría, porque afortunadamente temos un traballo teórico, un traballo de investigación detrás de moitos anos que hai que ir recuperando e que hai que validar. Isto digo porque, claro, como eu son a máis nova das tres, pois sempre está esa pregunta sobrevoando sobre o feminismo clásico respecto ao feminismo moderno e que teñen e a guerra que hai entre as máis novas e as máis maiores. E bueno, eu creo que non las tres somos o exemplo práctico de como tres mulleres de dúas xeracións distintas poden conversar e atobar moitos puntos en común, outros puntos non, que era o que dicía Amada, pois a veces hai cousas que eu, referencias que eu non coñecía, películas e cousas que ides ver, se tens o libro, pois hai moitas citas, pois por exemplo, desas pelis dos 90 de Harry encontrou a Sally, de Pretty Woman, que o mellor a mí non me falan tanto, de Magnolia, efectivamente, bueno, recomendadísima esa peli, por certo. Pero logo despois, pois eu lle falaba de cousas que me atopaba eu da machosfera, les pasaba fotografías ou vídeos de rapazas pequenísimas de 8 anos facéndose skincare, sabedes que isto que se poñen cremas e... Skincare, porque agora poñen todo en inglés para que sone guai e cool. Poñerse as cremas de toda a vida, sabes, nos anos 50 estas mulleres que se erguían, mulleres burguesas, que dicilo tamén, que se erguían pois ás 6 da mañá para que cando o marido se levante xa ter todo o desayuno para as criaturas e todas as cremas e os risos ben definidos. Bueno, pois isto agora está de moda, pero con palabras en inglés para que soe cool e moderno. Entón, bueno, pois un pouco flipando nese sentido, pasándonos e conversando entre nós e poñendo iso no libro, de maneira que conversen as distintas xeracións e as distintas vivencias que temos. E logo con ese punto optimista, porque realmente non podemos deixar que nos arrebaten unha sexualidade máis humana. Non podemos deixar que entendamos como sinónimo de sexualidade a violencia sexual, que é un pouco o noso punto, non? O problema que temos coa pornografía non é que sexa sexo explícito. Eu dicía antes ao principio e eu recupero, non somos monxas nin puritanas, ni sequera somos tan fans de Rosalía, sabes que agora está este punto así de espiritual e tal, pois tampouco. Pero sí que temos unha perspectiva crítica e creo que
hai que ter unha perspectiva crítica tamén no ámbito da sexualidade, porque sinto que, pois, iso, non? Que no ámbito da sexualidade hai un certo discurso, pois iso, de non xulgar ou de non problematizar, e eu creo que como todo na vida, e como todas as relacións e como todos os vínculos, hai que problematizalo, e hai que pensalo xuntos, e hai que reflexionalo. E creo que o libro non é nese aspecto nada moralizante, non dixemos o que está ben ou o que está mal, pero sí que invitamos a pensar moitas cousas, e sí que plantexamos moitas preguntas. Estou falando moito, vale, sabes, No. porque son argentinos, xa sabes o que é o estereotipo, e eu cumplo a totalidade. Entón, nada, pois isto, pois non nos referimos solamente a violencia explícita, senón tamén a violencia implícita, que moitas veces normalizamos como a que vimos no vídeo, non? Que o explica tamén. Eu estou atopando dificultades para que rapazada detecte neste vídeo violencia. E isto é grave. É grave, evidentemente, para as rapazas, pero é tamén grave para os rapaces, porque eles non se merecen que o seu horizonte de sexualidade sexa este. Non se merecen que a súa preocupación na sexualidade sexa como a que a veces me plantexan. Por exemplo, cando eu lles presento este vídeo, me di, bueno, pero vai ir a cárcere este home. Como, vamos a ver. A nosa preocupación na sexualidade non pode ser que os actos que fagamos nos vayan a levar ou non ao cárcere. O sea, o límite en como nos vinculamos coas demais persoas está en no que nos leve a cadea e o que non, porque entón estamos peor do que a mí me preocupa que esa sexa o límite ou a fronteira, non? Entón é ensinarles a veces iso, ensinarles a, mirad, vamos a deixar un momento o dereito penal a un lado, logo se queres ao final respondo as preguntas de dereito penal que teñades, pero vamos a falar de como vos sentides vendo isto, como crees que se sinten as vosas compañeras, como crees que se sinten as vosas mozas, como se sinten a vosa nai, as vosas compañeras, as vosas profesoras, e profesores, e compañeiros, e amigos. E en función diso, pois, vamos a ir desarmando. Eu creo que aí está o horizonte, non tanto en que eu lles dé as respostas, sino que eu, ao mellor, que sementemos, non, as preguntas adecuadas. Falo de xente moza, porque sempre non é máis doado ver aí o horizonte, pero eu creo que esas mesmas preguntas, se non las facemos ás persoas adultas, sinto que tamén atoparemos moitas respostas. Ou máis preguntas, non? Tamén, non o sei. Puri, xa non. Cálame. No, por mí, sodes vosas que tedes que falar. Pero ahora que a colación que estás falando, será como entender esa proliferación e aceptación social da pornografía hasta o punto de monetizar o propio capital erótico e as relacións íntimas en plataformas de micromecenazgo que o mencionades no libro? Eu vexo, bueno, pues en realidade, a ver, un día xuntáronse o patriarcado e o neoliberalismo e fixeron match. E este é un pouco o que estamos vendo, non? Por iso dicíamos a pornografía o clickbait, pero o problema que temos é ver a sexualidade, vos dicía antes, como a normalización da violencia sexual nun aspecto, pero logo hai outro aspecto que é como un mercado. Un mercado onde as mulleres temos unha cosa que se chama capital sexual, que, dado a normalización da violencia sexual, é dicir, claro, sinto que as rapazas están resignadas e pensan que elas van a recibir violencia sexual sí ou sí, violencia sexual neste sentido. É dicir, ter relacións sexuais con tíos que non les apetece tener, o van a facer. E o toman como normal. Por exemplo, a semana pasada estaba nunha aula de cuarto da ESO e entón elas me explicaban como as súas estrategias e entón dicían, bueno, pues, outro día, non era outro día, pero bueno, tampouco vou a dar demasiados datos, que tampouco cuestiones de saber que rapazas son, que logo, se ven son as miñas stories de Instagram, sabes que instituto é. Entón, cuestión, que esta rapaza dicía que ligou cun rapaz, se marcharon así da festa, como era un rapaz así maior e guai, pois se pareceu guai dar unha volta, e cando estaban dando a volta, pois o rapaz lle dixo de ter relacións. E ela non o veía moi claro.
Non quería, porque ela non tivera antes relacións sexuais e non quería. E entón dixe, así que nada, le ofrece unha mamada e ya está. Entón, fixaderos, unha mamada non é sexo, no seu imaginario. E ademais é algo que ela pode dar sen consecuencias. É dicir, en ningún momento ela se preguntou, me apetece facer isto? De feito, yo preguntei eu ali, en plan, pero a ver, pero che diches isto porque el cho pediu, porque te exixiu, porque ti querías? Non é que a ela non lle apetecera, é que ela non se preguntara se lle apetecía. Ela o que dixo foi, vamos a ver, se eu estou indo a dar unha volta con este rapaz, que é máis maior camiño, que sei o que vale, e vou a dar unha volta con él, entón hai un contrato implícito de que eu algo lle teño que dar. Se non estamos tendo relacións sexuais, bastante estou safando facéndolle simplemente unha felación. Entón, logo, aquí eu son gañadora desta partida, porque ele o que quería era, de feito, ele vai seguir intentando despois da felación ter unha relación sexual, pero ela lle dicía, non, diante das compas, como ela orgullosa, que ela se resistiu, dixo que non claramente, porque ela tiña moi claro que non o quería facer, pero aceptou o outro. A mí me preocupa moitísimo este esquema de pensamento, onde o sexo é unha negociación, onde alguén perde, outro gaña, onde ti tes que estar disposta, que ao final é o contractualismo, ao neoliberalismo levado á sexualidade, non? Onde ti tes que negociar co teu capital. E onde la tes a idea de que as mulleres, a súa sexualidade é algo que os homens desexan, que as mulleres usan no mercado. E isto é unha idea moi bella, o sea, é bellísimo. Pero ahora está, digamos, moito máis normalizada, tal punto de que hai rapazas que pensan que si lle obrigan, o sea, como se ve nesa escena, ¿no? Pasando por enriba do seu consentimento, de decir, no, que outro tópico, digamos, absolutamente naturalizado, que as mulleres di que non, cando lle queren decir sí, e hai que obrigalas un poquinho. Hai que obrigalas un poquinho. Anda, tortiña, veña. E que ese, ademais, é a mensaxe do porno. No porno é, aínda que en principio non quera, ti insiste, porque logo accede e ademais queda encantada. O sea, ademais queda encantada despois de que a violes. E entón as rapazas pensan que, por exemplo, que as obriguen a non ter relacións sexuales consistentes en unha felación non é unha violación tampouco. Non. O sea, isto non é, por suposto. É dicir, la tesa, no fondo, algo que hasta fai pouco que se corrixiu xurídicamente, falando de penal, que era que unha vez que estás casada con alguén xa consintes para ser. Non? Que isto era así. Pero iso sigue na mentalidade das persoas de moitas formas, máis sutis, se queremos, pero aí está. Son elementos que nos analizamos tamén cando formulamos que modelo de educación sexual estamos querendo promocionar, promover ou analizar. Facer, contestando un pouco o que decías ti, porque este tema é tan complexo que podemos irnos polas ramas. Non, me parece que funciona, sí. Entón, contestando un pouco a idea que nos plantexaba Puri, a gravidade da pornografía non é que exista esa narrativa pornográfica e que engabexa, é que non é só para que engabexa, é que iso impregna toda a cultura. E, por exemplo, como xa se falou aquí en distintos momentos, estamos a falar da pornificación da cultura. E iso como afecta? Afecta, por exemplo, ás mozas. Non temos máis que ver como se nos amosan nas redes sociais. Tías estupendas, coa cabeza super ben amueblada, feministas, e logo ti ves as fotos que poñen nas súas redes e flipas, porque son poses absolutamente pornográficas. Pero que pasa? Que eso é o que lle dá likes, e a xente que está metida nesta movida, o que quere é gustar, o que quere é estar aí. E se ti colgas o teu pensamento, o que viches, que son cousas moi interesantes, non che van dar likes. Cando che dan likes?
cando apareces ti e en poses un pouquiño tal. Entón, que estamos conseguindo? As mulleres temos interiorizado dende nenas ese mandato patriarcal que nin nos damos conta, que é que queremos gustar, que queremos compracer, que queremos ser boiñas, riquiñas, xa dende nenas, gustar a profesora, gustar aos amigos, a familia, gustar, compracer, sempre, nunca poñer un non, nunca poñer un límite, nunca poñernos nós por diante. E iso está cada vez máis na nosa cultura. E as mozas teñen interiorizado que teñen ese capital erótico a explotar. E que tonta eres se non lle sacas partido a ese potencial que tes aí, porque é un nicho de mercado. Vale? E entón, isto enrarece tamén as relacións, porque tamén, por unha banda, está como gustar e seducir polo teu capital erótico, e por outra parte é tirarlle partido xa non só nas relacións, sino na mercantilización, que pasaría por, bueno, pois aquí, como xa está banalizado todo o que é explotarnos sexualmente, pois me abro unha cuenta no OnlyFans, que me vai dar unha pasta, que me ven fenomenal para chegar a fin de mes, ou para comprarme o que necesito, ou para facer unha viaxe, ou tal. E total, que máis me dá? Na miña casa, poño a cámara e fago aí 4 chorradas para un salido que está detrás e que está pagando. Vale? E entón, que pasa? Que se está banalizando todo o que sería esa explotación do meu corpo e da miña erotización. E as rapazas chega un momento que confunden, porque todo suma, o que estábamos comentando e o que comentaban elas de compracer, de, bueno, non negociamos, non consentimos, o consentimento se pasa por enriba e estamos como, digamos, abríndonos a ese pornificarnos nos tamén. E cando nos damos conta, pois nos encontramos o que me decía outro día unha amiga que a súa filla entrou no instituto este ano e me decía, e que me quedei negra porque a miña filla me di, mamá, mis compañeras del instituto están hartas de hacer mamadas. Te quedas, dices, con 12 anos, en primeiro da ESO, e son quen de o sea, posiblemente non sexan todas, non? Pero que haxa algunha rapaza en segundo da ESO, que son varias en este caso, que poden expresar isto, pois están fartas de facer mamadas. Logo facemos nos os obradoiros e falamos coas rapazas e é moi fácil entrar no seu desexo e na súa vivencia da sexualidade e que che digan por este rollo de compracer. Cando Harry encontrou a Sally, non sei se vos lembrades, que están nunha cafetería e ela lle di ao colega, e tú como sabes que as mozas que teñen relación sexual, porque el tío iba de campeón, de un follador tal, un fucker que se di agora. Bueno, pois el decía, hombre, como non vou saber? Bueno, pois entonces la tía lle demostra que é quen de finxir un orgasmo ali non va diante de toda a xente, hasta tal punto que é tan creíble que queda toda a cafetería estarrecida ali e a señora do lado comentalle, eu quero tomar o mesmo que está tomando esa moza, non? E quen non? Bueno, pois finxir orgasmos é algo, é unha práctica tan habitual aínda no século XXI que claro, que te pon os pelos de punta de pensar que estas rapazas que teñen todo o mundo por diante con todo o que acadamos nas últimas décadas, que na súa vida íntima, por compracer, por non disgustar a ese chaval, por
sean quen de finxir orgasmos. O sea, é un pouco, nos mete nunha tristeza, non? O deixo aí. No, en ese sentido existe unha idea que deixou xa planteada antes Priscila, que é malo para as rapazas, pero para eles tampouco é bo, porque os fai presos de un tipo de sexualidade que para nada satisfactoria. Que non só se olvidan de a quen teñen enfrente, como lle pasa a Estela Curta, senón que tamén se olvidan de si mesmos, porque van buscando algo que a mellor non é tan doado de esa productividade e todo eso non é tan doado de cada. Entón, están negando cantidad de cosas que forman parte do placer, ¿no? Que é a comunicación, a imaginación, a erótica, e que todo eso es unha mierda, vamos. Podo interrumpir? Sí. Porque era unha cousa que tiña en mente, o que pasa que, claro, a verdad que todo o tema é interesante, unhas cousas confluen con outras e vaise derivando e ao final xorde un montón de ideas que é un pouco difícil coller en certos momentos, pero un pouco unindo o que acabas de decir agora, o tema de Priscila, non só lle afecta a elas, senón a eles. Eu como home, e como, pois xa sabemos, os sectarismos que a veces hai na sociedade, non? De separación entre homens e mulleres, e poder ter acceso, sobre todo, un pouco a pensar, o sea, ter acceso a información e o que pensan certos homes ou certos sectores, tampouco vamos a xeralizar nin meternos en funduras, pero bueno, vamos a falar un poquinho claro e de maneira práctica. Eu cambio todos os días no meu traballo nun vestuario de homes. Eu traballo nun hospital e cambio nun vestuario de homes. Eu son enfermeiro, a maioría das miñas compañeras son mulleres e eu teño comentado alguna vez con as miñas compañeras. A min, eu chego moitas veces a avergonzarme de ser homes polo tipo de comentarios que tens que escoitar nun vestuario, por exemplo, non? Entón, sí que moitas veces me pregunto, porque a veces despois rascas un pouquinho máis en certas pequenas conversacións, porque a veces, incluso, bueno, non é que te fagas o inteligente, pero dices, veña, vou tirar do trapo a ver hasta onde se pode profundizar un pouquinho nesta conversación, non? De onde ven. E eu me pregunto se esas relacións sexuais son tamén satisfactorias para eles, non? Porque ao final pretenden conseguir algo que está nun imaginario, en nunha situación pornográfica, como pornográfica irreal, donde se amosa unha cousa que ni siquiera para eles é real, non? É dicir, obviamente na pornografía o orgasmo femenino está moito máis invisibilizado, pero está moito máis exaltado deles que o orgasmo non sempre conleva placer. E que tipo de placer? Porque o orgasmo é un placer inmediato, que tamén existe vamos a chamarle, non sei como denominarlo, porque non son experto, seguramente vos tenéis alguna palabra, pero placer residual, non? É dicir, que queda en ti despois dese orgasmo nas próximas horas e nos próximos días, non só nese momento. Por iso que creo que sí que estou coincidindo totalmente con vos, donde non creo que para eles tampouco sexa moito máis satisfactorio. O que pasa que a nivel social, xa sexa por likes ou por conseguir ese nivel de masculinidade, de agradar, sí, incluso de agradar aos demais. Son todos outros homes. Efectivamente. Esa fratría. Totalmente. Pero non creo, non creo que moitos deses homes se queden satisfeitos incluso con esas relacións sexuais. Moi interesante. Hai unha cita que usamos no libro de unha serie que se chama Cortar por la línea de puntos, que a personaxe fala de que a idea que tiña de amor se podería resumir nun grafiti que había na súa cidade, que é unha serie de un italiano, entón en Roma. E entón di que o grafiti dicía amar a mujeres desde maricones, que xunta a homofobia da sociedade na que viven os tíos, con ese disciplinamiento brutal, xunto co desprezo ás mulleres desa misoxinia. E efectivamente, enrollarse con alguén que o resto do día desprezas, menosprezas, incluso odias, como vimos nalgúns discursos da machosfera, é imposible que te leve a satisfacción humana, xa non falo de satisfacción sexual, de relacionarte con outro ser humano que pode ser a sexualidade. Entón, para mí acabas de dicir algo, bueno,
que un pouco é algo que sabemos todas e todos, pero é importante que lle deamos a importancia e que lle damos a entidade que ten. Entón, para non, iso que acabas de dicir, porque a veces parece que nos estamos todas, non? Non sabemos o que se fala nos vestiarios. Bueno, ademais, como teño a sorte de falar coa rapazada... A verdad, é moi triste porque se pode resumir en 3 cousas, O sea, nun vestuario de homes, o básico que se fala é de mulleres, de vehículos, por non decir coches, motos, e de fútbol. Eso é o 95% do que se escuta nun vestuario. E é triste, porque ademais estamos falando que non é por entrar nun tema de diferencia de clases, pero é un vestuario donde o nivel de formación que temos os que ali estamos supónse e presupónse que é máis elevado, non? É dicir, con a población xeral, é dicir, no vestuario a maioría somos enfermeiros e hai un apartado importante de técnicos e un apartado importante de médicos, prefiro que estamos falando de xente que se considera a un nivel cultural relativamente alto, non? Que moitas veces non vai en colación ao nivel de estudios, non? Xa sabemos... No, pero é interesante porque sabemos que a clase sí que determina moitísimos comportamentos, non obstante, o que falaba antes, a misoxinia e a homofobia, parece que a clase aí nos une, os une, en realidad. Bueno, non a todos, por favor, non todos. En todo caso, o patriarcado disciplina homes e mulleres, e os menos homes, obviamente. Bueno, de feito, un pouco para eu matizarme, fíxate, eu creo que, pero é case un acto de fe o que digo, pero eu penso que a maioría dos homes non están cómodos nese discurso. O que pasa é que o disciplinamento entre os tíos é tal que fai prácticamente imposible que os tíos que non pensan así, que volvo a dicir, penso que son maioría, saian. Isto digo nos obradoiros, porque cando conseguimos que se faga un espazo seguro onde poidan falar de verdade do que lles preocupa, de verdade das súas inseguridades, bueno, como as que fala Pepe nos obradoiros, entón aí te decatas que en realidade son 2 ou 3 os que teñen o discurso máis drástico que os demais. Logo que non quieren que ser bullying, non quieren que o apunten, que o maltraten, que o acosen, e xa quieren pasar o día en paz. Eso é o que queren. Que tamén, bueno, tamén hai que cuestionar esa postura, pero esa é a realidade que eu me atopo. É moi cuestionable. Seguramente as mulleres deses homes tamén sufran a súa pasividade. Efectivamente, non os estou excusando, pero estou explicando porque é importante, porque se non pensamos que os tíos son todos, e eu creo que eu non penso que hai a maioría. De feito, diría que eses 2 ou 3 que teñen estes discursos tan drásticos, se logo falas con eles individualmente, nunca en clase, nunca en grupo, pero se falas logo con eles individualmente, descubres uns relatos de violencia, de falta de referencias masculinas non violentas, atroces. Que necesitan un abracito. Un abracito, Amada dixo, hai un epígrafe dixo, este epígrafe que titularlo un abracito. Pero efectivamente, é que a veces, de verdade vos digo, especialmente de cativos, que os que traballo, Coitadiños, pobre, están sofrendo moito. Hai moitas carencias. Si, xa está. A ver, claro, isto é complexo. Eu tamén estou en boa exercicio, a veces estou nun gimnasio, que é un observatorio probablemente máis heavy, e digo sobre cousas, nos vestiarios, eu esa rapazada e todo, e non detecto eso, fíxate. O mellor é porque hai algún elemento, como eu son eu e son os outros, que metes outras cousas. E o debate normal de todo. Claro, se fala de fútbol, eu tamén falo de fútbol, e falo do tempo, e falamos de política. Eu meto moita política. E non hai ningún problema de todas as idades. Quero decir que o mellor hai que ir gañando esa batalla, introducindo eses elementos discordantes para que... Porque eu sí coincido que cando se fala deso, eu noto, porque logo comentamos con outra, deso e sobre todo, por exemplo, dun tema que sí que é un observatorio, o tema do racismo, por exemplo,
é tremendo. Eu outro día, poño este exemplo, pasoume, e había un grupinho de rapaces ali no gimnasio, e estaban falando das paguitas, de las paguitas para los putos moros. E un dos que estaba no grupo eran rapaces, e un dos que estaba no grupo era un rapaz que eran sudamericanos, algúns deles. E entón eu, como falo con eles, seriamente, entón digo, a ver, de que estáis falando vos? A ver, vos miraste no seu espello, nenos, así, plan bestia, non? A ver, aquí a quem lle toca ser racista son a min, Pero vos me mirades a min, eu teño os ollos azules, e teño antepasados celtas, e vos, para min, sois unos putos sudacas. Que me dicen, yo non tengo paguita. Tío, mellor non, pero seguro que teus pais sí. E entón logo digo, mira, pero tes sorte comigo, porque eu quero que venades para aquí, e que vos formedes, que progresedes, que aprendades, que estudedes, e que tenedes unha boa vida. Así que, menos rollitos de paguitas. Bueno, acabouse a discusión, e logo o día seguinte, collo o retorno, e le decía, hostia, Antonio, deixaxe los cabos. Bueno, quero dicir con isto, pero volvendo ao tema, claro, é que vai todo xunto, ti decíalo. O neoliberalismo e o machismo, o patriarcado, é unha bomba. É unha bomba. Claro, a mí me preocupa como corriximos iso. Eu acórdome de hai 50 anos cando chegaban as primeiras revistas porno que traían os nosos colegas que viñan do mar, que algunhas eran incluso en blanco negro, alucinamos todos en colores. Pero, a ver, aquilo pasaba rápido. Entón, a miña pregunta é, claro, logo están as pelis, vos quitas todas as pelis, claro, el chico agarra a chica que no quiere, non existe, pero al final se derrite todo aquello como un helado de chocolate, non? E claro, o mellor chico é Claiguel ou estes guapísimos, non? Bueno, pero que hasta que chegou... Os guións das películas estaban feitos con ese personaje. A eso iba, claro. Entón, a miña pregunta é... Eu oín hai tempo, hai porno ou pode combatir eso, o porno de mulleres feito por mulleres? Digo por non sei, se eso podría axudar, non sei. Eu sei que é un negocio, no fondo, un negocio brutal. Te está respondendo. É un negocio brutal, pero que ao mellor poidan chegar... Eu creo que era unha directora... Sabes que antes se pagaba, antes pagábase pola pornografía, non? Ti comprabas unha revista e pagabas. Ibas ao cine, pagabas. Ibas ao videoclub, pagabas. Ahora non pagas. Ahora ti eres o dato. E ti eres a diana de outra cosa. E con que se relaciona ti enseguida que pinchas unha página porno, da igual, calquera de... Que te sale, Antonio? Que te sale? Que te sale? Te sale prostitución. En Vigo, o ti se pinchas en Vigo, aquí en Gondomar está Pepitita que está deseando echar un Bueno, pero se anunciábase nas páginas dos periódicos moi respetables, claro. Pero eso, claro, é unha forma de legitimar a posición jerarquizada respecto da sexualidade que teñen homes e mulleres, non? E a pregunta é, vos non pensades que isto por saturación tamén? Pete todo e... Vaya empezar a posar. Porque a verdade é que é moi aburrido, Mira, coincido. Sí, eso é que pete todo, proxectar o noso desexo, pero é difícil que pete, porque hai unha clave, e é que a pornografía produce adicción, como está estudado como calqueira droga. E o problema que ten a pornografía, como teñen as drogas, é que a dose cada vez necesitamos inzala máis de nivel. As adiccións son máis fácil collelas cando eres novo, cando non tes o corte prefrontal. Pero logo a vida tamén te leva por camiños de realidade. Sí, pero probablemente o dano psicolóxico e o dano conductual xa este feito. Por iso digo que a sociedade en termos seres está moi relaxada frente a este tema, non? Logo, volverá só unha cousinha. Ademais, entra nun momento que cando ti podías consumir pornografía de xoven ou eu, non había redes sociais, non había pantallas. E entón, claro, o fenómeno é tremendo, non? Porque entra nun crecemento exponencial brutal porque te están tamén esa forma de vida a través de pantallas, aparte de outros asuntos que tamén tocamos, está limitando a túa capacidade para relacionarte cos demais de outra maneira.
Entón, é unha trampa moi forte. Unha das razóns polas que escollimos trampa foi precisamente por este asunto. E volvendo un pouco ao principio, non esquecer que o punto non é a pornografía en sí, sino todo o que amosa, porque para que ti te excites entrando nunha página web que me atopo a miña nai en casa e ensino que vale unha buena polla. Mi hermanastra es disciplinada por mí y por mis colegas. Cojo a mi alumna y la pongo de vuelta y media. Para que ti leas iso e lle pinches, xa tivo que haber un proceso previo de deshumanización, de misoxinia, de normalización da violencia. Entón, é o último estadio. Entón, chegamos tarde, o punto non é... porque claro, hai moitos rapaces que tamén... O preocupante da pornografía é tamén o marco que a ti te vende. Porque entón ti dis, vamos a ver, eu non estou violando a ninguén, non estou collendo ni a unha alumna, nin estou facendo nada a miña nai, nin estou facendo nada a miña hermanastra, nin estou facendo nada a unha nena pequena. Entón, isto é todo con sentido. Entón, esta violencia, coa que empezábamos este relatorio, vamos, como va a ser violencia eso? Pero si estamos acostumbrados a masturbarnos e a excitarnos con mulleres adultas vestidas de nenas, falando como criaturas, quedándose atascadas en lavadoras, debajo de la cama y haciéndoles daño. A veces ni hay sexo, a veces nas canales de pornografía non hai sexo, é violencia explícita. Son mulleres vomitando, chorando, son buracos. Que se declaman cousas. Claro, directamente violencia por violencia. Entón, a veces, todos estes títulos que vos estou dando non significa que logo ti lle pinches e ves unha relación sexual, simplemente los órganos sexuales, non ves penetracións, pero non ves nada máis. Entón, se non ves nada máis, que necesidade de poñerlle ese subtítulo? Pois ti estás creando todo un imaginario. Ese imaginario o crea solamente a pornografía? Non. Claro. Tamén o crea la que se avecina. Non hai La que se avecina un capítulo onde Amador vai a visitar a súa ex-muller que é masajista, que ela foi a contratar de masajista, pero ela non sabía que era masajista erótica. Pero entón Amador, que o sabe, vai ali e obliga a súa muller a que lle faga unha masturbación. Ja, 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 é graciosísimo ese capítulo. E a veces se chama Final Feliz. Claro, unha masaxe e logo vai o seu veciño, e logo vai e logo feliz para quen? Rulan por aí todas as personaxes masculinas e iso é gracioso, e iso é a rapazada. Ese vídeo, hai outro vídeo, por exemplo, jolín, non é, vamos a ver, voy a aclararme, non é La que se avecina el problema, tampouco, o sea, non é pornografía, non é La que se avecina, é o imaginario, é que nos acostumamos a ver isto. Temos fotos en Vigo de como se anuncian algunhas discotecas as súas festas de fin de ano con los culos de las tías metiéndoles guirnaldas por el culo. E así se anuncian. Entón, o problema... Ni nos echan atención. Claro, case non son capaces de nomear unha soa artista pop de fama mundial que saia vestida. Vestida. E os de Eurovisión. Claro, mira, con el sugar daddy e non sei. Entón, o problema non se vai solucionar coa pornografía porque a pornografía é a punta del iceberg. Que pasa? Eu teño a esperanza de, se vemos o problema na pornografía, iso vai nos levar a ver todo o que desentrañamos no libro. Que é, vos dixen antes, é hasta el skincare de las niñas. Que tiene que ver el skincare de las niñas con la pornografía? Bueno, pues si no acostumbramos a las niñas desde cativas a que o importante é a súa imaxe, que o importante é como as vexan as demais, que o seu valor non está en como de guapas son, entón probablemente non verán no seu corpo un capital erótico, sino que verán unha persoa, e cando vexan unha persoa xa non lles agradará que non as traten como persoas, e xa serán capaces de vincularse con persoas que as traten como seres humanos e atoparán o prazer de outra maneira. E respecto a unha cosa que comentaches ti sobre o racismo, que me parece moi interesante, porque sobre iso se podría facer outro libro. Eu teño un irmán 3 anos menor que a mí. Eu son panchita, eu podo dicir, sin ser racista. ¿Qué pasa? Ambos recibimos seguramente destratos y comentarios y tal, sí, pero o meu irmán recibiu comentarios sobre o seu acento, sobre violencia.
Eu recibí, sin ser yo nada deso, que diría un meme moi popular, que por que non eu, que era tan guapa e tan listiña, que yo, por que non acompañaba a hombres mayores e me sacaba unos dineros? Y eso non lo recibió mi hermana. Y eso non o recibió a miña compañeira española, vasca en este caso, que era que estaba allí de pringada como yo en un food truck. O recibín eu. O recibín eu porque son muller e o recibín eu porque son de fora e porque estaba nunha situación precaria, moi digna por outra parte. E o que me pasou a min cando este señor maior me dijo isto, lo primero é que eu non me sentí, non tive ganas de insultar a ese señor, logo sí, máis tarde. Pero o primeiro que se me pasou pola cabeza foi unha sensación propia de fracaso meu personal. O primeiro que se me pasou pola cabeza é hostia, estoy dando ese aspecto de como se non merecera, como se é algo que eu estaba facendo que me facía restituible. Entón, hai que cambiar o foco, porque o problema non era meu, o problema era dese señor. E o problema das rapazas que suben as súas fotos en OnlyFans non é que se eroticen, eu entendo perfectamente por que suben esas fotos, eu entendo, e coñezo algunhas, e sei por que están aí, pero por que pagan eles? Por que eles pagan unha suscripción para ver os espidos das fillas dos seus amigos, da súa verdulera, da súa pescadera, da súa profesora do instituto? Por que fan iso? Aí está a pregunta. Non é por que elas suben esas fotos, porque sabemos por que. A resposta corta é machismo, patriarcado, como le queráis chamar. Pero que é o que lles pasa a eles? Aí hai que devolver a pregunta, porque ademais aí creo que eles están moi perdidos tamén. E de verdade que eu o digo isto porque eu os quero aos homes, les quero ben. A mí me caen bien, en general, non todos, home, hai excepcións. Pero eu en xeral penso que os tíos, pois como a nós, son seres humanos con pensamentos complexos. Entón, por que eles non están enfadados cando ven ese capítulo en la que se avecina? Porque aí nos deshumanizan as mulleres, pero tamén deshumanizan os homes, Porque esa representación dos tíos como persoas que só les importa donde meterlas, para mí non é xusta cos tíos. Por que las feministas sí estamos cabreadas con esa representación e en cambio os tíos lo toman como unha coña máis? É unha pregunta que nos temos que facer como sociedade e que nos temos que facer as persoas que estamos aquí, moitos homes, por certo, o cal parabéns, porque é prácticamente imposible atopar unha audiencia onde haxa homes cando somos tres mulleres autoras, un presentador, unha presentadora, pero sabes o que digo, e de temas de sexualidade se poden fuxen. Non sei por qué, se temos cousas máis ou menos interesantes que dicir. Entón, bueno, parabéns por os que estáis aquí e convido-vos a que a próxima convidedes a eses homes de gimnasio, de bestiario, e que nos conten, para ver se nós tamén... Aquí, Sobre o curso xa unha muller maior, eu vou a contar un pouco a miña historia, resumida sobre a sexualidade. Cando eu era unha nena, non existía a sexualidade. Era todo o pecado, non existía. Pero as nenos e as nenas do meu barrio tiñan moita curiosidade por ver así. Queríamos ver se tiñan vello ou non unha parte pública. Era unha cousa tan tremenda como ese, con lo cual a veces facíamos reunións para ver se víamos algunha tía que se estaba bañando e espiándola a ver se éramos capaces de verla desnuda. Suena así un pouco tal, pero bueno. Según foi pasando os anos, eu xa tiña 30 anos e a veces planteaba preguntas incómodas entre mulleres. Eu decía ás miñas amigas, falamos de sexo. As mulleres non querían falar de sexo. Non querían falar de se as eu vou a cumprir 68 anos. Fai 30, cando tiña 30 anos, fai... Pero, ainda así, estou falando, por exemplo, de xente que eu tamén sou enfermeira, en Santiago, na universidade, pero por que non falamos as mulleres do sexo? Por que, entre nosotros, por lo menos, por que non falamos de... Por que non reivindicamos o noso corpo? Por que non decimos o que nos gusta e o que non nos gusta? Eu penso que temos, nós, as mulleres, unha asignatura pendiente, e é reivindicar a nosa sexualidade. Comparada con nada. Eu sou unha muller,
e a mí gústame isto, e a ti gústate outra cousa distinta. Non pasa nada. Porque eu penso que todo isto ven derivado, efectivamente, polo machismo, polo catolicismo e polo capitalismo. Entón, a muller pasa de non ter sexo a vender o corpo para ser sumisa, para agradar. Agradar nos gusta agradar a todos. Non é refiro só a nivel sexual, claro que nos gusta agradar. Pero agradar, eu penso que ten que ser agradar, sendo como somos nós, non como lle gusta a fulanito ou a menganito. Entón, para eso eu penso que é unha asignatura pendiente. Por eso, agradar a que precio, Non, agradar. É dicir, eu miro ao espello e me gusta o que vexo. Eso, non quero ser Marilyn Monroe, porque por moito que eu non vai ser Marilyn Monroe, pero non quero ser Marilyn Monroe, eu quero ser Pilar, sabe? Entón, quero agradar sendo Pilar, e se non agrada así, pois máis a suerse. Pero, bueno, eu penso que a asignatura, nós as mulheres temos a asignatura pendiente de realizar a nosa propia sexualidade. Eso está, eso que dices, a afirmación sobre que as mulleres non falamos ni siquiera entre nós, falamos dos fillos, falamos de outras cuestións de saúde, falamos de amor, de cando nos enamoramos, nos desenamoramos, compartimos as tristezas. As mulleres en xeral falamos máis, moito máis que os homes das emocións. Os homes, moitos homes estarían nese discurso, ou se non da política, pero non entran en traje. Vou te interrumpir. É que non hai que desviar o tema o asunto para ir a un tema biolóxico, creo que aquí un biólogo non lo podría decir, é que non funcionamos igual biolóxicamente un home cunha muller. A nivel hormonal, a nivel os nosos cerebros distintos, o sea, físicamente, un cerebro dun home ou un cerebro dunha muller non son iguais, é dicir, me refiro xa físicamente, non a nivel de comportamento. Entonces, si hai esa parte, eso non quere decir obviamente que despois teña que haber unha desigualdade ou non teñamos a mesma capacidade para entender as cousas ou nivel de oportunidades, etc. De todas formas, xa que vamos a entrar nese tema, me gustaría decir unha cosa. Está moi extendido tamén a mentira, a falacia, de que os homes teñen unha imposibilidade de controlar a súa potencia, a súa necesidade sexual. Isto hai que decir claramente que é falso, de toda falsedade. Os homes se poden controlar perfectamente como seres racionais que son. Non foi máis que unha justificación á agresividade dos homes. E, por outro lado, fisiolóxicamente, as mulleres estamos moito máis dotadas para o sexo que os homes. Fisiolóxicamente, non temos retracción, temos un clítoris que é a bomba, de todas esas cousas. Entón, non hai nada en como somos por natureza, nos nosos aspectos biolóxicos, que coloque as mulleres nunha posición de subalternidade respecto dos homes. O que ocorre todo son milenios de cultura patriarcal que nos someteron. E volvendo á compañeira, efectivamente está estudado, o sea, é un dato estudado, que efectivamente as mulleres non falamos de sexo, falamos de todas esas cousas, pero non falamos de... porque é como se nos estirparan, sabes que existe a mutilación xenital, que se pode mutilar as persoas de varias formas. Unha delas é a física, e tamén hai variantes, e outra é a mental. A mental. O sea, nos estudios de López Igor, dos anos 60, 70, se mal non recordo, había unha porcentaxe elevadísima en España de mulleres anorgásmicas, porque tiñamos amputada a capacidade de prazer a través da cultura. E, ademais, non problematizábamos, como decía antes Priscila, pero que tampouco se nos deixaba espacio para falar de sexualidade porque son lugaras. Así de claro. Entón, hubo que ganar esa batalla. Ahora falamos. De feito, hai nenas agora, outro día me contaba unha anécdota do fillo de unha amiga, non vou estenderme na anécdota, pero sí vos vou dicir que tiña unha especie de moza, que casi era moza, pero se dan permiso ahora para sair os xoves, non? Os xoves se salía cada un pola súa conta. E resulta que el que tiña pensado o día seguinte pedirle a súa moza salir, o sea, ser máis mozos, non esta cosa así tan informal, pois resulta que esa noite despendola e ten relacións sexuais con outra chica, máis ou menos do grupo próximo, e ela se entera porque ahora as mozas tamén o contan. Evidentemente que agora hai mozas que tamén o contan, con todo sigue sendo mayoritario o outro, que sean eles que o contan, como Dominguín, Dominguín decía, si te follas a vagar e non o cuentas, coño, onde está o gustito, entón, sabe contar, era moi importante.
Esto sigue sendo bastante así, pero ahora hai mozas que apontan, pero ollo, porque paralelamente a isto, que ven sendo unha mímese do comportamento masculino, es decir, yo tan macho como él, ¿no? Esto, en realidad, logo trae retorno, é como as mulleres que colgan fotos, as mozas que colgan fotos, es decir, todo isto trae un retorno de estigma e de castigo, porque as mulleres siguen sendo castigadas por a súa actividade sexual. Iba a decir outra cosa, pero xa se me foi. De todos modos, eu creo que a base está esa na socialización diferencial, ese analfabetismo que lle chamamos emocional, sobre todo está nos homes e as mulleres desde nenas nos socializan no emocional, no cuidado, aí ven de que os homes podan, o sea, teñen un discurso totalmente distinto. Nos, cando elas dicen o abrazo, é que, claro, o home xa de por feito parece que é asertivo, que parece que xa naceu asertivo. As mulleres, incluso moi feministas, o sea, falta de asertividade, porque o sea, a asertividade conleva a que ti te apropies da tua propia sexualidade, a que ti apropies do teu propio desexo e que podas falar delo, podas falar. Se non de que vamos a falar, falamos de cuidados e emocións, e os homens de van a falar, pois fala desta cultura de que eu decía, porque a mí é que estamos sempre no marco heteronormativo, e a mí me chirría sempre un pouco, ¿no? Mira, Marcela Lagarde nun momento decía, referiéndose ás manadas, este efecto, ¿no?, de espacios compartidos, de como antes, pues bueno, digamos que a iniciación dun home no sexo era xa levado polo pai, fai a mellor 100 anos, ¿no?, un prostíbulo, ademais, bueno, menos, pero bueno, si bueno, 60, vamos a por na miña, cando nace máis ou menos podía ser por aí. Por aí, ¿no? E logo, sin embargo, empezaron a ser contextos de grupos de homes que van me estou liando ahora, T4, que puedo decir, digo, autopista de Madrid, que lo digo muchas veces. Bueno, a T4, ¿no? O a un sitio de estos en grupo, en manada. O sea, no estamos a falar en manada que vigola, sino en grupo. Entonces, a mí me quedarme con unha frase que me gustara moito, un libro de Marcela Lagarde que dice: estas prácticas colectivas, incluídas esas de falar nos vestidarios de mulleres e tamén nos gimnasios, porque vamos, eu creo que os gimnasios precisamente aí é onde se atopan esos homes que se están musculando. Ao mellor daqui no pobo hai menos, pero nos gimnasios de Vigo sí que eu miro, porque además se teñen ventanas onde están... Por eso, exemplo, o do traballo, non? Están ali, o sea, musculándose, o sea, ten que ser, o sea, mental ten que ser ben musculado. Que hemos visto de que falan elas na mamosfera, si buscades en internet todo el tema de estos personajes que mencionáis vos de mamosfera, es que están Ronaldo, ¿no? O sea, que algo más musculado y tal. Son así, ¿no? De ese perfil. ¿Y por qué estos espacios? Entonces, a mí me quedaba mucho con esta frase de Marcela que decía, estas prácticas colectivas llegan a considerar como espacios de realización de homosexualidade generalizada entre homes heterosexuais sometidos ao patriarcado. En realidade, a muller non é o obxeto, o sea, decimos, si a muller sempre é o obxeto de desexo, pero en realidade, en estas prácticas as mulleres, o sea, eles non buscan a erotización ca muller, sino que a buscan entre eles. É curioso, porque é así, o sea, cando ves unha película destas pornos onde hai, non sei, 6 homes todos preparados, empalmados para empotrar, como se decir, a unha soa muller que a tratan como un segote, como unha pelota, están a reproducir ese espacio, se están excitando como entre elas, porque a ela as tratan así como unha pelota, o sea, deshumanizada totalmente. Uri, de feito, comentando isto mesmo que estás dicindo outro día con un amigo, lembroume a cita de Prenda, que é un dos agresores da manada, que nun momento di, es que yo prefiero follarme a unha fea entre todos que a unha guapa yo solo. Porque no, claro, no acto sexual é o que estás dicindo ti. Claro, erotización entre homes, non é... Virginie Despentes, no libro ese de
non se chama? Teoría King Kong, moito máis bueno, potente tamén, claro. Pero bueno, esta frase porque teño aquí recollida e que me gusta moito resaltar porque como que ao final, sin darnos conta, estamos sempre desde a heteronormatividade, non nos damos conta, non? De que ti podes ser hetero porque tes ese imaginario, esa representación, non? Esa creencia, non? Que realidade de que eres de unha habitación e non te das permiso para dar outras opcións, porque iso en terapia sempre pasou, prácticas, tal, e como sea, hetero, penetración anal, no, este é isto, sigue sendo. Es un melón... Claro, pero... Pero bastante, porque si entramos na definición de... o sea, de elección sexual, elección personal, é dicir... digo que é un melón moi complexo, porque digo, non todos os homes que teñen relacións con home se consideran homosexuais... Non, pero queda para entendernos, porque partimos do esquema hetero sempre. A veces, cando estamos a falar, como son de la diversidade, que se non te das permiso, estás marcando, estás mirando sempre, non? O sea, non hai peor cego que non ve, non? O sea, de feito, eu sí que creo que hai unha rendixa de apertura sexual no momento que, pois, é verdad que vamos a un pouco de debacle, non? Debido á pornografía, ás redes sociais, etc. Pero sí que é verdad que tamén hai unha rendixa de luz nun apartado que antes non existía e que hai xente que se declara asexual ou que non lle dá importancia ao sexo que lle dá o resto da población, ou que non lle ocupa a cabeza, ou incluso excitacións sexuais declaradas máis, digamos, diferentes, pero non centradas nun coito, como por exemplo, hai xente que, pois, non me acordo o término tal, pero hai xente que se excita moito máis coa inteligencia ou con outro tipo de cuestións, non? Entón, que pasa? Que é a rendixa e a... Bueno, pero a mí, perdón Juan, porque sei que me pedís palabra, pero tamén me preocupa este punto de etiquetar en plan, porque eu non sei, cando a mí me gusta unha persoa, vou falar en primeira persoa para que ninguén se sinta apelado, pero este punto que tenemos de, vale, a mí lo que me trajo esta persona es cómo puede separar su personalidad de su físico, de su tal. Entonces, hay como un rollo de que lo vemos también en unas plataformas, ¿no? Como de segmentar o ¿cómo es? ¿Qué prácticas sexuales te gustan? Pues no sé, tío, dependerá del día, de la persona, de lo que me apetezca en ese momento. Es que no soy un catálogo de IKEA. Es que no soy un catálogo de IKEA, no puedo saber. Y además es que es guay la sexualidad, de que uno no voy ahí en plan, mira, pactemos antes. Yo, el A, B, C, hoy no. D, tal vez. O sea, no. Y lo bonito de la sexualidad es que precisamente es que no sabes y que puedes mudar de opinión en cualquier momento e que iso de recoñecemento e que iso te obriga a estar pendente todo o rato da outra persoa e de ti mesma, porque ti tampouco sabes cando algo che vai deixar de gustar ou cando che vai seguir apetecendo, cando che vai apetecer explorar. Entón, tens que estar aí e iso é unha das cousas máis guais. Y creo que a veces con esta tendencia de que te tienes que por a ver todas esas etiquetas, te tienes que ver a encuentro sexual sabiendo absolutamente todo cómo va a suceder, mira, vas a tardar 40 minutos o 10, porque yo, claro, para yo organizarme, pues no queremos, o sea, claro, normal, entonces non é sexualidade, é outra cousa, non sei o que é, pero non é outra cousa. Perdón, un momentiño, que creo que tenéis porque si no, o sea, que curiosamente o erotismo, porque estamos a falar de sexualidade multidimensional, pero bueno, esta dimensión que estamos a falar, cando falamos de sexualidade, estamos a falar de erotismo, e que precisamente, o sea, a xente pensa que o erotismo ten que estar cornificado, o sea, que ten esas escenas que ven, que o que están a falar delas no libro, de como
pode crearse incluso de xente moi nova ese imaginario de como ten que ser, ¿no? De esa linealidade. Sin embargo, pois non, todo que unha resposta sexual é máis circular, podes con altos baixos evalúas ao longo desa... Non os guións prefabricados. Claro, e as etiquetas poden vir ben porque se fala delo, iso ten a ventaxa, se fala delo, iso está ben, non? Entonces falamos de que hai diversidade, e iso está moi ben, pero bueno, que... Sin corsé. Claro, sin decir, me meto aquí, no, o sea, pues mira, porque unha sola persoa pode participar de toda esa diversidade, o que dices, depende do día, do momento con quen este, porque precisamente o erotismo é iso, e un pouco abogan elas tamén, non? O sea, unha escena erótica, quero decir, ten que estar relacionada ca intimidade, o sea, digamos, teu pensamento erótico está relacionado cos recordos, ca tua intimidade, ca confianza da persoa, ca personalidade. É que é normal que te excita a personalidade da persoa, non ten por que excitarte porque este musculado ou porque teña buracos, o sea, non ten por que ser, o erotismo non ten que acabar sempre en penetración, en coitocentrismo, en orgasmo, é que é tan amplio, é toda fantasía, todo o que te queiras, non? O sea, solo, acompañado, pensando en que, o sea, por que reducilo a esa imaxe? Ese esquema grafográfico é moi pobre. O sea, o que sí queremos é ampliar, abrir o abano de posibilidades para poder gozar e non ter que estar aí constreñidos con eso que inda por riba non nos gusta. Veña, Juan, eu estou mirando... Espera que nos des. No, pero non te preocupes que eu subo o primeiro. Estou vendo que o debate avanza e a verdade é que gústame que nos vexamos diante do espello con todas estas contextos e con todas estas situacións moitas veces aberrantes, ¿no? Desta desigualdade de xénero. O que pasa é que estamos chegando ao final e quería me quedar con unha parte tamén que abordas no vosso libro moi interesante, ¿no? E teño a sensación de que, o dicíades antes, da pornografía é un pé máis de unha realidade bastante dramática de desigualdade de xénero que ven, creo que nos últimos anos, potenciadísima, multiplicadísima pola invasión das redes sociais que nos venen como un tsunami e que nos topan con un sistema educativo anclado no século XVIII, con unha política absolutamente desnortada, e entón creo que a min por lo menos faiseme unha enorme cordilleira afrontar isto, é dicir, como abordamos isto, non? Porque claro, de repente topámonos con unha situación de que as miñas alumnas de cuarto da ESO lles encanta 50 sombras de Grey, non? E dicen, pues, digo, creo que estamos indo para atrás, porque non estamos entendendo nada, non? Entón, claro, a cuestión sería, e ahora que facemos? E como abordamos isto? Como revertimos esta situación? Con que herramientas contamos para loitar contra ese tsunami que nos é, dende a miña óptica, prácticamente inabordable, porque non atopo ninguna maneira, ninguna estrategia medianamente ao noso alcance que nos permita atallar este problema, que ademais é un problema que é un pé máis da degradación dos valores democráticos nos que estamos metidos, porque a igualdade de xénero, a igualdade entre homens e mulleres, todo isto vai pois eso, no mesmo carro da degradación dos principios democráticos básicos que as redes sociais se están cargando a un ritmo exagerado e contra o que eu creo que non temos ferramentas suficientes. Entón, cal é, dende o vosso punto de vista, e porque cerramos con unha mensaxe un pouquinho de optimismo e de saída, e non vernos en este pozo oscuro, cal é para vos a vosa... Nos decimos que o problema, evidentemente, ningún problema complexo ten unha solución fácil. Entón, é unha cuestión social de gran alcance. Entón, aí todo o mundo ten algo que facer, empezando polos propios estados, regulando recientemente a noticia esta de Australia, ¿no? Que están intentando meterle mano a isto, si que se le poden poñer finalmente cancelas a este campo, ¿no? Intentémoslo, porque además, con maior ou menor éxito, están tocando na conciencia da xente, están avisando do perigoso que tenemos, ¿no? Porque hai familias que non se enteraron.
Eso está claro. Entón, hai unha diferencia, o que se chama en inglés un salto enorme entre a conciencia sobre a sexualidade e os conocimientos sobre a sexualidade e sobre os comportamentos que teñen as pais de familia actuais de xentes adolescentes e o que está pasando aos adolescentes que conviven con eles. Nin idea, nin máis, a máis remotivo. Eso por un lado. Claro, logo, desde o punto de vista de baixar un pouco, os estados teñen que fornecer estes cuidados, esas regulacións, e tamén teñen que fornecer un sistema educativo que dé conta do mercado. E claro, eso pasa por formar os pacientes que estamos en día de formación e non só aqueles que directamente van a exercer docencia, mestres ou profesorado secundaria, sino tamén outro tipo de titulacións que teñen que ver con este eido de protección, porque se trata de proteger os dereitos das persoas vulnerables, neste caso por idade. Por lo tanto, desde o plano educativo tamén facer este esforzo que é a longo prazo, porque claro, hai que formar estas persoas que non están formadas. Tamén hai que formar as persoas que estamos en exercicio, que están xa exercendo a profesión. Nos tamén decimos no libro que as familias teñen que estar neste proceso. Entón, esa formación e ese tomar conciencia por parte dos sistemas educativos supón acompañar as familias no seu propio proceso de formación. Non na idade adolescente, aí xa chegamos tarde, dende a infancia. Nos aprendemos o que vai ser a nosa sexualidade dende que nacemos. No contexto familiar onde se dá o respeto, onde se dá o recoñecemento do corpo, onde se dá precisamente ese recoñecerme a min cos meus dereitos e como ser que merece ser querido e que eu tamén podo querer, abrazar, aprender boa parte do que vai ser a cimentación erótica precisamente. Logo que isto se pode facer de múltiples maneiras, non? Na conversa diaria, absolutamente. Non hai que ter unha conversa específica sobre sexualidade, sino aproveitar as múltiples ocasións onde na familia se pode abordar isto. Para iso hai que facer un traballo coas propias familias, que son diversísimas, non? E que a mellor forma de chegarse a elas é a través da escola, non? E logo os medios de comunicación, e que hai que meter demanda de unha maneira, o sea, os medios de comunicación teñen unha responsabilidade, eso di a Constitución, e iso se dixo sempre, non? Que os medios de comunicación non están só para a tela. Entón, bueno, pois aí tamén habrá que regular, que hai determinados discursos que non poden estar aí, non? O que hai que fornecer, se hai uns discursos dominantes, os do neoliberalismo e a sexualidade, que paralelamente tamén haxa personas que expresen outros discursos críticos e de facerse, digamos, poder confrontar con ese discurso dominante. O sea, a solución non é fácil e vai un pouco, cando menos, medio prazo longo. Pero, bueno, hai que poñerse a faena, o sea, hai que poñerse o mandil xa e poñerse, non hai outra. E a mí me gustaría engadir que nos asumimos este compromiso como docentes, como feministas, e como mulleres na vida, non? Eu recomendaría os nosos outros libros tamén, porque, por exemplo, o que temos Ámame, Ámame, que está en Galaxia editado, é un libro que fixemos a Mada e eu hai 8 anos. No, 2018. Sí. E o que vos quería comentar, aí, por exemplo, nos plantexamos o tema do amor e lle dedicamos casi un capítulo a las 50 sombras de Grey, porque efectivamente eso está aí e a amar apréndese, igual que tamén aprendemos a desexar. O desexo se educa, podemos educalo de unha maneira ou de outra, podemos educalo nós ou educalo outras axentes externos, non? Entón, nos levamos moito tempo dándolle voltas a todo isto, porque todo isto está totalmente imbricado, non? E me gustaría recomendarvos tamén este libro, Comando e Igualdade, que escribimos Pris e máis eu. Neste libro é interesante, está, non sei se vedes desde aí, ademais de fotos hai moito código QR, porque aquí nos, co Comando e Igualdade, que é un grupo de mozos e mozas que Pilar ben coñece, que estivo moito nas nosas formacións ca xente do Comando, o que facemos aquí é falar do que fala a mocidade, os grupos do Comando, a xente que está aí preocupada, porque hai moita xente nova moi preocupada e con ganas de acción directa, como decimos nós no Comando, non? Entón aquí, nós ao mellor falamos do que aquí estivemos falando, de todo o que é a educación afectivo-sexual, do consentimento, tal, pero
ou da machosfera, ou do desexo, da pornificación, OnlyFans, todas esas cousas nos falamos como, digamos, como profes, pero logo nos códigos QRs ves, ti pos aí o teléfono e entras nos vídeos de YouTube onde a chavalada fala diso. E é moi interesante porque o que facemos co comando é ir a outros centros educativos ou no propio instituto, ir a outras aulas a falar da demanda, dos temas que a xente lle interesa. E os temas que lle interesa a xente é todo isto que estivemos aquí falando. E é moi interesante para as aulas que ti, cando queres abordar algo desto, que digas, vos vou poñer un pequeno vídeo, 2 minutos, da xente do Comando de Igualdade de Vigo falando desto que estades aquí preocupados. E aí, claro, falan na mesma linguaxe. E claro, xa non é o profe que fala, sino que é a xente como a min, que fala disto, con o mesmo discurso, con unha narrativa moi semellante a que podería ter eu ou as miñas reflexións. E xa como publicidade decirvos que quen editou isto, tamén temos un libro en castelán, pero quen editou en galego é a editorial 4 Ventos, que desaparece. E entón este libro está por 4 euros na rede. 4 Ventos, Comando de Igualdade. 4 euros porque se teñen que desfacer de todo o que teñen. Bueno, a desgraza de facer industrias culturais en galego e en Galiza, non? Moi brevemente para despedirnos e para que vos vayades así con vos sabor de boca, eu creo que en tempos de reacción patriarcal como que estamos vivindo, que é tan difícil e tan complexo falar con mocidade destes temas, o que nos conta 50 sombras de Grey é que a rapazada está ávida de falar destes temas e que se agarran a calquera cousa, a Isla de las Tentaciones, a 50 sombras de Grey. Entón, veámoslo como unha oportunidade e entón o mellor na túa clase tens que falar de la Isla de las Tentaciones, porque se toda a clase a está mirando, pois ao mellor podes aproveitala para poder falar do que a ti te interesa e ir metendo aí conversa. Eu sei que ver las Tentaciones es un esfuerzo bastante duro, complejo, no se lo recomiendo a todo el mundo, pero con unha sola visión tal xa te dá, Si non, outra cosa que fago que me conten elas e eles, e iso que me aforro, pois por lo menos escoitando, non teño que ver determinadas cousas, pero sí que creo que a sexualidade tamén abre portas. Lonxe do medo que a veces temos a falar destes temas, iso tamén nos abre a oportunidade. E poño de exemplo o meu pai, que ten 75 anos e é unha pasada escoitar a un home que está de construirse, non é perfecto, ni moito menos, pero que sí que escoitando, vindo estas cousas, repensando, pois eu teño escoitado comentar o libro como sobrinho de 20 anos e é unha pasada escoitar falar ao meu pai dos medos que tiña el cando era novo e todas as cousas que non podía dicir ou que lle dicía o seu pai ou as cousas que el pensaba que eran dementes totales e escoitar a un sobrinho e sentirse moitas veces reflexado nese silencio, nesa opresión, nesa necesidade de fingir que sabes un mogollón de cousas que non tens ni idea. Entón creo que aí hai unha oportunidade para os homes e tamén para as mulleres de ver un futuro frente a esa reacción patriarcal. Eso dices que o comentamos no libro, non? Como a falta de unha educación sexual reglada, etc., os temas van xurdir nas marxes, e son esas marxes as que hai que aproveitar neste momento. Moitas grazas. Cristina, Amada, Chis, Curi, moitas gracias por invitarnos a reflexionar sobre esto, por ilustrarnos e sobre todo por impulsarnos a un compromiso de mellorar, como decía antes, a nosa democracia que ao final temos que traballar con as persoas. Gracias a vos, agradecervos que estiverades aquí, por suposto, tamén quero aproveitar hoxe que dadas as datas que son, como igual non nos vemos antes, pois que pasedes unhas boas festas. Mañá temos o convivio IEG, o venres, perdón,
para que os vosos amigos e amigas se acheguen aquí pois, a despedir o ano e a vernos e seguir reflexionando sobre o que nos dedica. Moitas gracias e que pasedes unha boa fiesta. Muchas gracias.